Na Praza Maior de Lugo xuntábase este luns o grupo de Special Olympics que peregrinará a Santiago polo Camiño Primitivo. O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, acompañou os participantes na saída. A deputación achega 8.000 euros á entidade social para o desenvolvemento de actividades como esta peregrinación xacobea que organiza por mor da celebración do Ano Santo, co fin de dar visibilidade ao Movemento Asociativo de Discapacidade Intelectual. A de Lugo é unha das seis saídas simultáneas que este luns teñen lugar noutras tantas localidades galegas, logo da de onte en Monforte de Lemos. En total, máis de 450 peregrinos percorrerán esta semana sete rutas para chegar o domingo día 3 a Compostela.